Nos acordos se pon establecer coas administracións unha forma de compensación. Bueno, as administracións no momento particular poden ao mellor dar unha compensación tamén para sacarse todas as carreteras de encima para un tempo, pero non é garantía de que as administracións, tanto a Xunta como a Diputación, den unha compensación polos siglos dos siglos. O sea, non sei o que podería pasar se estas carreteras, estas estradas, as asume todo o seu mantenimento, todo o que ela conleva ao Concello. Iniciar as negociacións, creo que quedan 15 días para empezar a campaña electoral, creo que non é o momento de iniciar a corporación que salga despois, pois, que tome as decisións que lle parezcan oportunas. Consideran que non había tempo para iniciarlo, sin embargo, trascendental como este, si se son uma moción para o pleno. No caso, temos moitas dúbidas ao respecto, non entendemos se se refiren á totalidade das estradas ao seu paso polos tramos urbanos ou polos tramos de núcleo rural. Faltan algunhas da Diputación, a 6.707 e a 6.706, non sabemos se esas tienen excluídas ou non, e non está completamente de acordo no que se a través de conversacións económicas, por ese motivo pode gastar un tempo, pero non vemos a fórmula que para esa sensación a longo prazo. Sin embargo, sí que consideramos que se pode ir por outras fórmulas, como sería a Diputación asumir outras estradas que sí son de interés para que se asuma a Pobre e para a Ribeira, non? Porque falamos a Culota e que despois se podría continuar para os forcados porque ese tramo vai estar dentro do Concello resulta complicado que ir ali a asfaltar a ver que todo corresponde a Ribeira, a ver que todo corresponde a Pobra. Esa sin duda podría ser unha que sempre a titular ou da Diputación, porque vai un Concello a outro. E aí sí que se podría negociar que se hicieran y entonces sí que nos cederán algunos de los tramos que circulan por lo casco urbano. Desde logo sí que é un problema ter que solicitar permisos para cada cousa, tanto para os veciños e veciñas como para o propio Concello. Hai unha afección, esa país existe. No caso das estradas de titularidade autonómica se conseguiu reducir porque solicitamos a transformación de tramos urbanos dos núcleos rurales. E entón se reduciu a faixa que non todo que sería interesante porque o noso plan xeral marca 9,5 metros de afección, o cal é unha afección tamén tremenda. Non entendemos por que se fixo eso no seu día, porque nos estableceron as alineacións e porque pasamos a ser un dos concellos máis afectados pola lei de 2013 de estradas. Entón, seguimos traballando para solucionarlo. A Diputación tamén estaba para dar permiso y reducir el riesgo de acción y van a trabajar no de manera avanzada para que las acciones sean mínimas. Pero non temos claro que había se través da compensación económica, non temos claro que este músico que va a pasar a titularidade municipal no seu conjunto e tampouco de 302. En principio non vamos a apoiar a moción, bueno, non vamos a apoiar, a pesar de estar de acordo con algunos planteamentos que se fan sobre as afeccións e sobre bueno, pues eso, a facilidade que teria a Diputación ao Concello pues, para actuar na Rúa de San Roque, na Rúa da Ponte, en outras ruas que son de titularidade da Diputación e que sempre pues, limitan a hora de actuar en base aos seus criterios. Non? Por exemplo, non nos pusieron moitos problemas para intentar facer a plataforma única no Paseo da Real, cerca do cruce onde está pues, os supermercados aquí. Intentar facer plataforma única para servir ao mesmo tempo para reducir a velocidade e melhorar moitísimo a accesibilidade do paseo, pois non o acepto porque como en estradas de titularidade provincial se teñen presentado reclamacións por daños nos coches, por si fixeron algún paso de peóns demasiado exagerado, tal, pois non o aceptaron. Se fora de titularidade municipal, pois podemos ter afrontado esa obra se hubiera posibilidade de facerlo, non? Entendendo todo eso, creemos que hai outras vías e que
non debe de pecharse desta maneira a que sexa a través da compensación económica, tampouco establecer un calendario porque son moitos os asuntos que temos sobre as mans ahora moi importantes como para darle prioridade a isto neste momento. Partido Popular. Pues nosotros nos tenemos claro que no vamos a apoyar la moción, entendemos que esas vías y tramos urbanos de la 105 mantener el coste de mantenimiento por parte del Ayuntamiento y de la negociación que se hiciera en cuanto a la transferencia de la compensación ese trabajo que se consiguió en cargo del mantenimiento que sigue siendo el mismo que a asistencia e actuación do goberno municipal precisamente en estas vías de comunicación que en moitos casos son travesías urbanas ao 100%. Poño, por exemplo, unha moción do grupo do Partido Socialista Obrero Español que pideu fai non sei canto tempo ao principio do mandato ao pintado unha desas reixas de color amarelo diante de Fernández Varela, na entrada de Rafael Calleja desde Fernández Varela, casi 4 anos para que eso que o PSOE consideraba que era necesario se levara a cabo. E iso, ademais, ten moito que ver outras cosas que teñen que ver precisamente cas franxas de separación e cas actuacións que podían convertir certas travesías urbanas a certos tramos destas vías en auténticos bulevares e que, quen sabe, se o cambiaros en eso ser precisamente un incentivo para o desenrolo. Ceñirse únicamente no custo e no que pode significar a compensación económica ou non, me parece que é un pouco mirar o futuro con uns primáticos ao revés, pero de calquera maneira o que pretendemos nos é manifestar, desde logo solicitamos e seguimos solicitando desde logo o apoio da corporación para que precisamente sexa o noso concello este goberno que está agora, senón posiblemente, pero os que veñan no futuro que nos poden dispoñer e traballar sobre estradas que nos incorrian e sobre elementos de vías de comunicación que deixaron de ser aquela utilidade que tiñan antes e que pasaron a ser outra. Quero tamén recordar precisamente o que é a continuación da Rúa San Roque, que tamén non recordo se foi o propio Nos Pobre quen presentou unha moción ao respecto de poder construir aí beirarrúas e que, lógicamente, seguiremos esperando por los siglos de los siglos en tanto que sexa de educación. De calquera maneira, o Benegar considera que esta é un punto importantísimo para o desenrolo futuro da Porta da Carmiñal, seguirá traballando para que se faga realidad da mellor maneira posible, da menos costosa posible, da máis realista posible, de que esta titularidade, a titularidade de todas estas vías, cando menos as aquí señaladas, as aquí incluídas na moción, pasen a titularidade municipal. Grupo Socialista. Ben, insistir no que a idea que plantexaba era que efectivamente podemos solicitar, por exemplo, a cesión da DP 6703 desde a Ponte de San Antonio ata o límite do casco urbano, que sería baixando a Rúa San Roque antes de chegar ao Camiño Ancho, ou incluso máis arriba, a cambio de que asumiran a parte da DP 6705, que é a que chega hasta a Culota e que se despois se prolonga nunha que é de titularidade municipal hasta o Cruz dos Porcados e máis alá todavía, que normalmente sempre está descuidada. E xa tivemos algúns problemas porque me parece incluído bastante difícil saber onde están os límites dos concellos según o documento que se consulte, ainda que oficialmente parece ser que o Instituto Xeográfico Nacional o que consta, no noso presón non coincide co Instituto Xeográfico Nacional, nin coincide co que ven no catastro, non coincide nada, e non coincide con o propio mapa que ten a Diputación, por certo. Esa estrada a sitúa por completo dentro do Concello de Ribeira, cando non é así. Quen recibe reclamacións de arranxo desa estrada é o Concello da Pobra. Todo o mundo pensa
na súa conciencia que pertence a pobre cando non é así. De feito, creo que a maior parte está en Ribeira. Sería unha forma moi fácil de estudiar este problema e de que non tivemos que andar mirando hasta onde chega a competencia de cada un, de que non tivera que ir a brigada da pobre a desbrozar un cachiño, deixar outro sin desbrozar o seguinte, eso non ten sentido. Entón, sería unha posibilidade que nos vemos moi fácil de cambiar unha por outra e entonces non perderíamos cartos, non perderíamos necesidade de mantemento e bueno, sempre ten máis mantemento unha carretera do centro, non? Que ten moito máis tráfico e se deteriora moito máis que unha de tan pouco tráfico pesado como é a da Culota. Eso tamén habría que ter en conta a hora de intercambio. Por tanto, a nós esa vía nos gusta máis que a de accesión total e con compensacións económicas que non se sabe moi ben que poden pasar, como o BNG te reclama moitas veces, a desaparición da Diputación. Si desaparece a Diputación, esa compensación xa desaparece coa Diputación. Pero, bueno, é algo que todavía se ve moi longe de que poda acontecer. En todo caso, non vamos a apoiar a moción, estando de acordo en algúns puntos e na posibilidade de que algúns tramos sí que pasen a ser de titularidade municipal para poder, pois eso, actuar. E, claro, porque para a Xunta simplemente a C305 pois é unha vía de comunicación entre os concellos da Arousa e de máis alá e da Arousa de Barbanza, pero para nós é unha rúa máis do concello que debe ter máis vida, máis facilidade de tránsito para os peóns, etc. E para a Xunta non ten esas consideracións porque o único que interesa é que os coches circulen en condicións de seguridade, non ter accidentes e todo. E máis que é importante, pero non para un casco urbano, non para un centro urbano como da Pobra. Pero non vamos a apoiar o Partido Popular. Algo máis o Miguel? Non. Votos a favor? Votos en contra? Non se aproba a moción. Abstencións? Unha? Castro? E dos abstencións. E pasamos ao punto número 4, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa á normalización lingüística no noso concello. Ten a palabra a señora Cristina Andrade. Non vou defender ainda que a presentou efectivamente a compañera Cristina Andrade. Ben, é evidente a estas alturas que o proceso de normalización da nosa lingua propia, da lingua galega, realizado até a día de hoxe polas administracións públicas, foi insuficiente para garantir o dereito a vivir livremente na lingua propia de Galiza. Ao respecto á legalidade vixente, tanto o Estatuto de Autonomía como a Lei de Normalización Lingüística, a Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias, ou calquera outra normativa ao respecto, está moitas veces incumplíndose. E non se aplican políticas que favorezan nin o uso do galego nin o aumento, non, sino todo o contrario. O Partido Popular, concretamente, dende o Goberno da Xunta, contribúe dunha forma entusiasta a minorización do noso idioma con recortes nas políticas, eliminando a Consellería de Cultura, reducindo drásticamente o orzamento ou subvencionando medios de comunicación, curiosamente, subvencións para a potenciación da lingua galega a medios de comunicación que non a usan. Bueno, o que está claro é que todas as persoas que somos monolingües en galego e que somos galegofalantes non gozamos dos dereitos que teñen si as persoas que se expresan en idioma español. A día de hoxe, os galegofalantes non podemos ter unha vida normalizada e vivir plenamente no noso idioma, na nosa propia terra, e, por lo tanto, nos parece que hai que cambiar moitas cousas dentro das administracións públicas. Por eso, nos parece que tamén dentro do ámbito local se poden facer moitas cousas e se poden desenvolver estrategias que favorezan a normalización do noso idioma. Na Pobra do Carminal, contamos xa dentro do ano pasado con un servicio de normalización lingüística que está cedido por unha técnica capacitada, solvente e eficiente, mas que a existencia por si só do servizo non garante a mellora do proceso de normalización, non? E a nos parece que se poden facer moitísimas máis cousas que axuden a ese proceso. E, polo tanto, nós o que propoñemos a corporación é a adopción dos seguintes acordos, non? Que o Goberno Municipal exixa que os folletos divulgativos que conten con unha axuda, con unha subvención ou con un apoio do Concello se publiquen en galego,
cumplindo, por lo tanto, a Lei de Normalización Lingüística, que o Goberno Municipal programe en colaboración co Servicio de Normalización Lingüística actividades de promoción da lingua e da cultura galega tendentes á súa normalización e que o Goberno Municipal visie que se cumpra a declaración institucional en apoio á defensa da lingua galega e da súa normalización a nivel local que aprobou esta corporación en pleno en febrero de 2016. Socialista. Esta moción, desde o Grupo Socialista, sí que a vamos a apoyar porque, bueno, me parece, o sea, a administración local debe ser o garante pois, de que se cumpla, ¿no? ca nosa lingua. Me parece un pouco contrasentido, ¿no? Que pasara un pouco, bueno, a continuación igual escoito unha explicación, que pasara o seguinte, o sea, por un lado, o Concello subvenciona, bueno, unha actividade ou, bueno, que sexa, os folletos, bueno, ou a publicidade se fan en castelán cando temos unha normalizadora. O sea, non sei como pudo pasar eso, porque en contrasentido ten unha persona para un salario para a normalización lingüística pasarse que bueno, unha actividade, o que sexa, con fondos tamén do Concello, pois fixera un folleto en castelán. A verdade é que, bueno, eu en principio vou apoiar a moción. Non sei se explicaré por qué, non tuya a palabra Concello, se quizás despois puntualizo. Ten a palabra Concello de Cultura, señor Goberno. Boas tardes a todos e todas. Vale, nos pensamos que sí que a proposta de favorecer o uso do galego e promocionalo na medida do posible é moi positivo, non? Entón, apoiamos esta moción, o contido desta moción, pero tamén temos que explicar que dende o Goberno do Concello da Pobra pois estes 4 anos sempre se intentou favorecer o uso do galego en todo o que desde todas as concellerías. Calquera actividade que se fai no Concello, calquera folleto de campañas, de calquera manifestación cultural, teatro, monólogos, todo o que se fai en relación a actividades culturais, campañas ou difusión escrita ou oral, se fai en galego ou casi sempre. Solamente recordo unha obra de teatro deste ano pasado que foi en castelán, porque, bueno, aproveitando que había unha compañía de fora que, bueno, tiña premios e tiña bastante interese pela aquí na Pobra, pois esta obra sí que foi en castelán, pero foi a única, todo demais en galego. Entón, hai un concurso de literatura infantil e juvenil que obrigatoriamente é en galego e, como decía antes, todos os folletos divulgativos de campañas, etcétera, se fan en galego, non? Aquí se fai referencia a un folleto da parroquia do Castelo, dos actos da Semana Santa, non? Ese non foi un folleto editado polo Concello, é un folleto editado pois por esta cofradía, non sei se se chama cofradía ou donde o Concello non tuvo nada que ver. O Concello apoia certas actividades dentro da Semana Santa, pois, por exemplo, pois apoia pois pagando algún gasto, pero non, a ver, isto o folleto foi integramente diseñado e editado pola cofradía e non o Concello non tuvo coñecemento desto, non? Bueno, actualmente temos unha normalizadora desde fai un ano, agora mesmo se está en trámites para acceder á subvención da Xunta de Galicia e seguir tendo este servicio que efectivamente é moi eficaz e está facendo un traballo bueno, que lle leva pois todo o seu tempo laboral, a verdade, porque hai moito que facer. No futuro pensamos que este servizo de normalización pode ser pois ampliado a outras actividades, pero nos inicios foi totalmente imposible dispoñer de tempo para ampliarlo. Bueno, o noso Concello tamén figura na lista de entidades normalizadoras do galego do Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia, pertencente ao Consello da Cultura Galega, o que fai máis doado conseguir pois este servizo, non?
E, bueno, pois penso que sí que este goberno tuvo especial cuidado co uso do galego e velou por a mellora en todos os sentidos. Ben, creo que se explicou ben, pero así foi. A cofradía recibe unha subvención para distintas ideas que non justifica a edición dos folletos, por exemplo, e si con outros gastos, e iso é moitas asociacións que reciben subvencións do Concello non temos que supervisar toda a edición que anta fan, se fan en castelán ou en galego, sería un traballo inxente e custoso, vamos. Sin embargo, si, cando colaboramos directamente organizando unha actividade con unha asociación, xa eles nos mandan o cartel, non nos supervisamos, se nos parte ben, senón non só un aspecto de se vai en galego, senón outros, non? E tengo que decir que, e sei que é unha opción do Venera non vai en sentido, se explico o portavoz, pero que, bueno, que está facendo un traballo excelente, que se extralimita as súas funcións, incluso fora do seu horario, asesorando a calquera asociación do Concello que o solicita, con actividades incluso que non son apenas do Concello, sino propias da asociación, que se las ofrece e corrige e axuda e enseña a utilizar o galego de maneira correcta, por lo tanto, o noso agradecemento e reconhecemento. En todo caso, podemos, evidentemente, falar coa cofradía e manifestar que a nosa preferencia porque o fixeran galego, pero tampouco que pensamos que debamos de condicionar a axuda a que se utilice exclusivamente o galego nas súas comunicacións. Tiveron a diferencia de colocar o escudo do Concello, evidentemente, porque reciben unha subvención, pero non é unha subvención exactamente para os folletos, para a organización do noceno. Si fora exclusivamente para os folletos, como facemos, por exemplo, con Moura, para a edición das campañas de sensibilización ou con outras entidades, pois aí sí que se supervisan e van en galego e supervisa a normalizadora. En este caso non foi así. É para o Partido Popular. Bien. Non estamos de acordo nin na exposición de motivos, como lógico, nin no punto primeiro dos acordos que se proponen. Nos entendemos que todas as asociacións, entidades teñen a liberdade de expresarse como queren, independentemente que desde as administracións hai que favorecer, promocionar e defender a nosa lengua. Pero entendemos que o primeiro é que a xente teña a liberdade de expresarse como queira. Non entendemos a manifestación de que non se pode vivir libremente. Algún día explicaránoslo, porque non sei cal é o rapar de vivir libremente por non certas cousas, pero bueno, é a súa decisión. Como somos conscientes de que non vai a cambiar ese acordo, porque nunca o fan, en ese senso, pues non podemos apoiar unha moción onde se vai a exigir as asociacións que se expresen como libremente usando a lingua que les queran. Ten a palabra, Concello, non é? Sí, ben, o primeiro punto do acordo non impide a liberdade das asociacións nin de individuos de usar o idioma que consideren, sino que di que si queren contar coa subvención do Concello, si queren contar coa subvención dunha administración pública que ten entre as súas obrigas a defensa e promoción do idioma galego e, polo tanto, no cumprimento das súas obrigas e da lei, é de obrigado exixir que se queren contar coa axuda do Concello, estas sexan as súas folletos divulgativos se publiquen en galego, porque así o recolle a lei e así o Partido Popular, que é tanto de facer cumprir a lei, é curioso que cando as leis con referencia á defensa e promoción do idioma galego, aí non, aí a lei se pode mirar para o outro lado. A Diputación da Coruña, incluso gobernada polo Partido Popular, cando sacaba líneas de subvencións, exixía ás organizacións, asociacións e colectivos que no desenvolvemento das actividades, aínda que non foran directamente subvencionadas pola Diputación, se a Diputación, por exemplo, subvencionaba unha actividade, unha carreira deportiva, e subvencionaba a carreira, non os folletos, pero si subvencionaba unha actividade, decía que se quería ter a subvención da Diputación, tería a totalidade da actividade desenvolverse en galego, ainda que non foran exclusiva a subvención directa para os folletos. A nos parece que o Concello si pode facer iso, que si hai unha asociación, un colectivo que quere contar con unha axuda pública, o Concello, dentro das obrigacións que ten, pode exixirlle aos colectivos e asociacións que entón todo o que ten a ver con esa actividade sexa publicado en lingua galega. Isto non é unha imposición, isto é intentar
defender un idioma que está desaparecendo e que moitas persoas, e agora te explico o que é non poder vivir libremente no meu idioma, é que moitos vemos que, efectivamente, no día a día non somos capaces de desenvolver unha vida plena en galego. Eu non podo a día de hoxe, en moitos sitios, conseguir documentación en galego, que é o meu idioma. Eu quero que a documentación este no meu idioma, que é, a día de hoxe, é un idioma oficial aquí na Galiza. En moitas administracións eu non encontro. Na esencia tributaria non encontro, por exemplo. Ou en moitas outras xestións do día a día, coa administración. Xa non digo con entidades privadas, porque entonces sí que xa é absolutamente imposible que eu poda desenvolver no meu idioma unha actividade normal e normalizada de calquer persoa que o fai en calquer parte do mundo. En calquer parte do mundo. Un francés, un alemán, fai a súa vida perfecta no seu idioma, a súa vida plena. Eu non. Eu non. Eu teño que, no día a día, moitas xestións e moitas cousas do meu día a día facelos nun idioma que non é o meu. Que non é nin o que falo, nin é o meu idioma propio. Senón que é unha lingua que foi imposta neste territorio. A sangre é fuego, porque eles mesmos o dixeron, o recoñeceron. Aquel que dixera que a lingua sempre é compañeira do imperio. Cando viñeron para aquí. Por lo tanto, si eu entendo que para moita xente que non é isto algo importante na súa vida, é que, efectivamente, libremente cambie de un idioma a outra, pois non lle resultará problemático. Pero hai outras persoas que sí que nos parece importante de poder desenvolvernos como persoas libremente no idioma que non é natural, que mamamos desde pequeninos e que falamos desde pequeninos. E a día de hoxe é imposible. E, por lo tanto, as administracións públicas, porque así se desenvolveu unha serie de legislación, as administracións públicas o que teñen que facer é, primeiro, defender o noso dereito. Defender o noso dereito. Por certo, un dereito que o Partido Popular, agora en campaña, e outros máis, están poñendo en solfa, non? O dereito que, por exemplo, os traballadores das administracións públicas teñen a obriga de saber galego. E por que teñen que ter a obriga de saber galego? Para que eu poda exercer o dereito a ser atendido en galego. Porque se non se exixe que os traballadores públicos coñezan o galego, malamente, os que somos galegofalantes, despois podamos dicir, non, por favor, aténdeme, porque é de xustiza, aténdeme en galego. Non, que non teño obligación de atenderte en galego. Como non? Entón, que pasa? Eu son un cidadán de segunda. Non ten os mesmos dereitos que outros. Entón, aquí, esta moción, o único que pretendía é que, dentro da administración local, se axudara, xa que hai aquí un servicio de normalización lingüística e que hai capacidade e posibilidades dentro da administración local de desenvolver ese traballo de normalizar, de axudar a normalización do noso idioma. José Luis, concelleiro de... Pois nada, simplemente reiterar o noso voto a favor e, bueno, agardamos que a próxima corporación sexa quen de seguir avanzando neste terreno. Nada máis. Partido Popular. Eu creo que as administracións defenden, promoven e valoran. Non coñece ninguna administración pública de Galicia, a menos que creo que cando se pide os documentos en galego non se expresa hasta a xencia tributaria. E cando entras na xencia tributaria, expídense os documentos como que eles, o que teño, Si que non teño dúbidas do que vostede di, pero é que se é certo tamén teñen que todo o dereito reclamado. Nada máis, pero nós o que facemos con respecto á moción é iso, a exposición de motivos, que sabemos como son as cousas, e sobre todo entendemos que hai que a entidade ou asociación do noso concello limitarle a súa libertade de escoller a lingua que quera. Independentemente que desde a administración ten que promover, defender e tratar de que todo o mundo fale galego. máis? Sí, un par de cousas nada máis. Ben, di vostede que non sabe de administración que proíba o que impida o galego. A administración
Pública Galega, a Xunta de Galiza, gobernada polo Partido Popular, acaba de mandar, a través dun inspector de educación, un advertimento a unha profesora da Ponte Nova por dar as clases en galego. O 100% do seu alumnado é galego falante. Eu non sei se o 98% da poboación da Ponte Nova é galego falante. Falouse a principio de curso dentro do que marca o propio sistema educativo, a reunión esta, eu non entendo, pero hai aquí profes a bastantes, cando se reúnen aí ao principio marcan este curricular, tal, que efectivamente ali a maioría da xente era galego falante, por tanto, en cumprimento do que marca a propia legislación, pois que iban a dar as clases en galego. Bueno, pois esa profesora foi requerida, non? E se lle dixo que estaba prohibido dar matemáticas en galego, na Galiza. É un exemplo. En fin, eu simplemente quería outra cuestión, que por eso tamén lle pedín a compañera Cristina Andrade que me deixara defender a moción, porque vai ser a miña última intervención no pleno desta corporación. Despois de 16 anos de concelleiro, quería despedirme do pleno da corporación. Eu primeiro quería agradecer a confianza dos veciños e veciñas da Pobra que durante 4 mandatos depositaron a súa confianza no BNG e na miña persoa para defender os seus intereses. Eu quixeno facer o mellor que puden, o mellor que supen. Botando a vista atrás nestes 16 anos, penso que, bueno, que alguna cousiña axudamos a conseguir, a mellorar, e, dende logo, eu síntome moi orgulloso de, durante 16 anos, representar aos vecinos e as veciñas da Pobra da mellor maneira que sempre entendín e quixen facer. Nada máis agradecer tamén aos compañeros da corporación, pois, moitas veces a paciencia que tuveron por aguantar algunha cousa, pero como sabedes, eu sempre defendín con pasión as miñas ideas, porque son dos que penso que para estar aquí hai que ter algo de pasión e algo de sangue no corpo, porque senón non vale a pena. Grazas a todos. Moi ben, pois, moitas grazas en nome da corporación e dicir que ainda vai indicar uns plenos que supoño que esta sí pode ser a súa última intervención. E, en todo caso, gracias en nombre de todos os veciños e veciñas da Pobra polo traballo que realizamos os concelleiros e concelleiras, e neste caso, pois, o seu. Pasamos, entón, a votar a moción. Votos a favor? Votos en contra? Aprobas a moción con 5 votos en contra. Castro? Abstención, perdón. Abstención de Castro. E pasamos ao quinto punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa á evaluación dos 4 anos de goberno de Nos Pobra. Tenho a palabra. Bueno, es una moción relativa a eso, una valoración de 4 años de gobierno, donde acabamos la legislatura y donde queda en evidencia que, al menos a nuestra forma de ver, han sido 4 años perdidos en muchas facetas, y donde queda más claro que hasta el equipo de gobierno, después de 4 años, la herencia que deja a nivel de actuaciones, pues no se parece mucho a lo que terminaron en su programa electoral y a lo que se comprometieron, entendemos, con los vecinos, tanto en distintos ámbitos como la cultura, la educación, la dinamización económica, la sanidad, y todo un poco general de lo que es el día a día de nuestro municipio y sobre todo de nuestra sociedad. Por ello, no queremos pormenorizar en todo, pero bueno, por ello lo que probamos es la aprobación de su forma de actuar, porque realmente no han sido capaces de cumplir aquello que se comprometieron cuando votaron a representar a los vecinos, y sobre todo una vez que han tenido la posibilidad de ejecutar o hacer todas aquellas cosas que quisieron, habiendo tenido el respaldo de las formaciones políticas que les han permitido gestionar el día a día durante estos casi 4 años que van a finalizar el próximo mes. Bueno, eu, como fixo Manel, pensei que ainda tiñamos para máis para despedirnos, e tamén vai ser a última legislatura, por lo tanto, me despido de todos vostedes, e foi un placer e nada máis. Sí, sorprendente en un principio que a moción que presenta o señor Durán sexa o trate de ser un xuicio ao cumprimento de un programa. É ben certo que desde a parte do BNG non estamos satisfeitos en absoluto cos feitos levados a cabo, cas políticas levadas a cabo, cas actividades levadas a cabo polo goberno de Nos Pobra, e así nos temos manifestado en multitudes de ocasións, incluso con mocións sectoriais que abarcaban
partes da vida e das actividades municipales e que así como nos poñendo aquí en riba da mesa o noso disgusto e a nosa sentir, o facer sentir, dito, a nosa contrariedade precisamente porque non se había mellorado absolutamente en esos campos. Pois nada, sorprender que sexa a moción sobre o cumprimento dun programa, non sobre unha actividade, e nada máis, esperar que o que diga o goberno ao respecto. A palabra por todo o goberno, Charabel. Bueno, boas noites a todos e a todas, a verdade é que despois das dúas despedidas e parece que o tono pois é un tono calmado e tranquilo, pois tiña preparado aquí pois facer unha exposición de pois todas as cousas ou gran parte das cousas acadadas durante estes 4 anos dos que este goberno pois a verdade teño que decir que nunca se está totalmente satisfeitos, pero estamos moi satisfeitos un traballo realizado por, como todos saben, 4 persoas cun peso importantísimo da alcaldía, xa que non houve ninguna dedicación exclusiva e hoxe en día podemos decir que ter o orgullo de formar parte dun goberno que soubo realmente marcar a diferencia e que estamos convencidos de que os veciños e veciñas da Pobra van a valorar pois moi positivamente. Dado que o voceiro do Partido Popular pois non se adicou pois a pormenorizar pois todos os comentarios que fai aquí sobre o noso goberno, pois non vou a iniciar un debate profundo, creo que iso é propio da campaña electoral. Nos ten acostumbrados a que probablemente por falta de iniciativas, non o sei, pero a vir con cada pleno últimamente cunha reprobación para un concelleiro, unha concelleira ou para todo o goberno, como este o caso. Na maioría das ocasións, pois, vemos que os outros membros da corporación os apoian, pero o apoio máis importante ao final é o que vamos a ter o 26 de maio. Esperamos contar evidentemente co apoio da veciñanza e non nos gustaría facer deste un meeting que o que parece que pretendía facer o BNG con esta moción. Despedirme, perdón, o Partido Popular, non. Bueno, pois despedir tamén pois aos concelleiros que non se presentan, pois as novas eleccións, é todo un placer formar parte da corporación con todos e cada un de nós. Ben, efectivamente, dubidamos en meter esta moción dentro da orde do día. Isto está para fiscalizar a acción de goberno e desde o primeiro minuto pode fiscalizar o que queiran, pero valorar o noso programa electoral, eso que fan, evidentemente que fan un mitin. Pero bueno, xa que non se meteu, efectivamente, nos tampouco vamos a hacer. Tenga a palabra. No es un tema de fiscalizar un programa. La realidad es que ustedes, no supongo que cuando hacen un programa, como todos cuando lo hacemos, la misión es realizarlo. Todos somos conscientes de que la dificultad de realizar las cosas al 100%, pero también es evidente la realidad de los 4 años que han hecho y que casi no han hecho nada ni siquiera de lo que prometían. Creo que eso, no estamos en un momento quizás de eso, de fin de legislatura, legislatura, pero no legislamos, pero sí de periodo de mandato tal que, bueno, no es nuestra intención llegar a esas cosas. Por eso, realmente, no dejamos de evaluar la realidad. La realidad es que después de 4 años, al menos lo que vemos es que ustedes han sido capaces de hacer aquello que han hecho otras cosas que incluso serán criticables, que nosotros hemos criticado, incluso teniendo mociones aunque piensen que no tenemos iniciativas, pero bueno, las que hemos tenido nos han aprobado, si quieren, ni siquiera ustedes las han ejecutado. Pero bueno, la realidad es esa. ¿Algo más? ¿Algo más? No, nada máis. Bueno, solamente eso. Supoño que cando o Partido Popular di aquí que mergullándolo no seu programa electoral podemos afirmar que non se levaron a cabo nin o 90% das propostas que levaron o 89%. Pero, bueno, bromas aparte, supoño que estos errores temos todos, que analizamos os dedos, por tanto non hai que darle moita importancia. Nada, insistimos en que desde logo o BNG ben te manifestado
a súa desconformidade con a actividade do goberno municipal, pero bueno, é sorprendente, seguimos que é sorprendente isto de enxuiciar un programa. Algo máis? Algo máis? Ben, pois, facemos votación, votos a favor da moción, votos en contra, abstencións, aprobase con 5 votos, 4 abstencións e 4 en contra. Ben, justamente despedir a concelleira do Partido Socialista e desearle moita sorte na súa vida, siga activa na política se quere, se apetece, ou outros eidos ten valía para facer. E foi un placer compartir con vostede, pensei que o mellor non, estou seguro de que no fondo cree que sí, estos anos con vostede. Algo máis? Damos conta dos decretos da alcaldía, informes da alcaldía, bueno, non teño moitos preparados, non estamos en tempo para preparar moitas cousas, pero xa por medio que contestaron as alegacións a DEU, todavía non pude nin estudialas, por tanto non hai moito máis que decir. Informar que hoxe tamén chegou aprobada a subvención do Fondo de Compensación Ambiental, no cal seguiremos tendo fondos para subvencionar a técnica de medio ambiente, que ainda que non facemos nada, é a primeira vez que hai técnica de medio ambiente no Concello da Pobra, e tamén se podrá levar a cabo o proxecto de ampliación de saneamento e rede de abastecemento na zona de Lesón de Ilacándara. Mocións de urxencia, rogos de preguntas. Sí. Aproveitando o tema este da técnica de medio ambiente, non sei se valoraron ou está en el ou pensaron en algún momento, hai un convenio ca empresa pública Seara para a limpeza de montes que fan un precio especial, si de 350 euros hectárea, si o Concello está adherido ao ter un convenio ca empresa pública esta. Entonces, digo, se tedes pensado, porque desde logo é unha opción interesante para a través do convenio que os veciños podan acceder a eses precios, porque os precios reales por limpeza de hectárea é bastante superior. Ben, sinto non poder informar deso e o sinto de corazón. E porque, bueno, mandaron unha convocatoria por correo electrónico para facer unha reunión en cada unha das cidades das provincias e había unha para Pontevedra a 7 da tarde, eu aparecín en Pontevedra a 7 da tarde e non se celebrou. Despois resulta que mandaron unha por registro no que poñía que esa reunión era o día seguinte unha tarde. Entón fun e non pude asistir á reunión. Teño pensado que me reciban a mí ou a técnica de medio ambiente na Consellería que nos expliquen ben o contido do programa e en principio estamos dispostos. A parte de hai outras melloras para que ser tarde, pero bueno, como sempre, primeiro fan a lei, despois fan as melloras, pero tamén hai un programa para unha aplicación para a xestión das fincas que, bueno, unha serie de cousas que parece que poden facilitar o traballo. E, bueno, a técnica de feito está moi interesada, xa foi o primeiro que preguntou que tal a reunión, e a reunión, de feito, foi extrañísimo, porque nin tan siquiera a persona que estaba na recepción pudo decirme que era o día seguinte. Entón, o día seguinte, cando me enterei, era a 1 da tarde e a reunión era a 1 da tarde. Pero, bueno, intentaré reunirme ali e, en principio, nos temos a apoyarnos tamén. Claro, que sin conocer por detalle é difícil decirlo, pero en principio sí. Algo máis? O pasado decembro, o 12 de decembro de 2018, publicouse por parte da Consellería de Economía, Emprego e Industria unhas subvencións para o fomento do emprego no medio rural. Acudimos a elas? Non conseguí. Que se conseguiu? Que se solicitou e que se conseguiu? Estamos o compromiso, pero nos concedemos un traballador que é relevante. Esta subvención non era competitiva. É non competitiva. Por que temos varias de... Non, pero é unha concurrencia non competitiva de axudas... Non vou contestar nada para despois non me digan que dixen o que non era, non sei. A subvención nos presentamos... É que o malo alcalde que cando facemos as preguntas por escrito, que damos tempo tampouco nos contesta. Bueno, que contestou moitas veces. Non, vamos. En todo caso, poden vir, vamos a falar co asente do desenvolvemento local e se informa todo sobre a subvención. Unha persoa, sí? Sí. Pero as bases da subvención non me acordo. Eu fixen un par de preguntas no principio da legislatura e ainda non me contestaron. Pensa contestarnos. Creo que se les contestou algunhas veces os plenos, pero bueno. Non nos contestou. Pues buscaremos. ¿Será para otra legislatura o para el siguiente?
Sí, para el siguiente como alcalde contestaré. No sé bueno, xa veremos. Pero xa que me dice que sí que contestaré para el siguiente, pues yo creo que sí. ¿Alguna pregunta máis? ¿Alguna pregunta? Bueno, señor Díaz, esté tranquilo. É verdade que temos unha comisión de seguimento onde poden facer todas as preguntas que quere, é verdade que en parte, sí, e non é certo que se contestou en parte se dixo que efectivamente o escudo que se utiliza na página non oficial había que aprobarlo e outras cousas, sí, bueno, pois pregunto que queira que se contesta. Vale, xa está, venga. Pero non me cae cara de vergonza absolutamente nada. Levantamos a sesión. Tiña que poñer a puntilla final, non?